prazer pechar este ciclo o Galician Film Forum recomenda. Eu son profesora de secundaria e levo os últimos 5 anos dando clase de galego no Instituto Español Vicente Cañada Blanc de Londres, alá en Portobelo, e tamén levando as redes sociais de Galego en Londres e o proxecto Galego en Londres. Por iso, nestes anos tiven a oportunidade de aprender moitas cousas da emigración galega, da de antes e da de agora. Por iso as miñas recomendacións hoxe van ser 2 libros. O primeiro é Virtudes e Misterios, do xornalista Xesús Fraga, que ten como protagonista Virtudes, a propia avoa de Xesús Fraga. Xesús naceu en Londres e volveu a Galicia moi cedo, con 5 anos, pero deixou ali a Virtudes. Virtudes representa a esta xeración de galegos que no tardo franquismo emigraron a Londres e desempeñaron ali traballos humildes para sacar adiante as súas familias, de coidadores, de limpadores, de camareiros. Ten outro aspecto interesante esta novela que representa o punto de vista dos retornados, o propio Xesús Fraga que volveu pero segue tomando o té das 5, ou da propia Virtudes que unha vez xubilada volveu tamén á terra pero non chega a ser nin dali nin da colá, ten 2 fogares, o mar polo medio. A outra novela que vos quero recomendar é esta, A dos bicos feridos, de Ana Figueiredo, que é unha ourensá que tamén tivo ela a experiencia de estar en Londres, onde viviu 5 anos, ademais é doutorada pola Universidade de Sheffield. E a protagonista da súa novela é tamén outra muller, Olivia, pero esta representa a nova vaga migratoria galega, da nova diáspora, a de xente moi formada, con estudos universitarios, que chega ali tamén para buscar o futuro, e ainda que moitos triunfan, outros, como a Olivia, pois sofren as dificultades da emigración e desempeñan traballos moito menos cualificados cos que lles corresponden. E, ademais, igual que a Virtudes, pois sofre todos os problemas relacionados coa emigración, pois a soidade, a morriña, a dificultade de facer amigos e mesmo a xenofobia moitas veces, non? No seu papel de inmigrante. Recomendo vos estes 2 libros porque os 2 teñen como protagonistas a mulleres que comparten temores, pero que pouco a pouco se van facendo donas da cidade e, ademais, nunca perden a esperanza.